Moi boas tardes a todos e benvidos a unha nova edición da Labranza. Comezou a colleita de mazá de sidra en Galicia e todos os cálculos indican que este ano vai haber unha importante perda de produción, de entre o 30 e o 40%. Débese ao fenómeno coñecido como beceira e que fai que nos anos pares as maceiras dean menos froita en Galicia, algo que tamén axudou o mal tempo deste verán. Pero como en toda norma hai excepcións, hoxe ímonos a chegar ata unha plantación de mazás en Xermade que este ano bateu todos os seus récords de produción e que tamén nos serve para mosarlles cara onde se encamiñan as modernas plantacións de mazá de sidra na nosa terra. Aquí no concello lugués de Xermade non había tradición de mazás de sidra, pero hai 9 anos que esta plantación veu darlle a volta a iso. Son 2 hectáreas e 1180 árbores que nunca estiveron tan cheas como este ano. Plantáronas buscando unha alternativa máis rendible cos cultivos forestais e parece que con acerto. Bueno, a idea é moi fácil. Falando con un amigo meu, con Anxo, e con Paco tamén, lles dixen que tiña aquí unha finca de 2 hectáreas que non quería, non vía procedente plantar eucalipto aquí. Entonces, si podíamos facer unha proba con mazá de sidra, que creía que podía ser rentable. E estuvemos facendo uns números, e, bueno, vimos que sí, que podía ser efectivamente rentable, e máis que nada para axudarme tamén á jubilación, porque a jubilación dos autónomos é moi baixiña e así con isto tiña unha axuda. Ese foi o motivo de plantar aquí. Deseñaron a plantación cun marco de 6 por 3 metros e con 5 variedades asturianas, delas 3 principais, de la Riega, Raxao e Regona. Escolléronas atendendo os resultados dos estudos sobre o cultivo que foi desenvolvendo a Consellería de Medio Rural dende 1996 e nos que participou Paco Otero. O nacemento da nova fruticultura, digamos, nace a partir dunhos campos de ensaio que se crean no ano 1996. Hasta aquel momento non se sabía nada de mazá de sidra. Solamente se sabía que viña de Asturias xente, que aquí había uns intermediarios que recollían a mazá que había dos paisanos, os anos que había se recollía, os anos que había escasez, pois se deixaba de recoller. Pero claro, non se sabía que variedades podíamos atopar, non? Que variedades a poñer. Entonces o que se me ocurreu, cando me pediron de Santiago, pois foi ir á Pomológica de Asturias, en Villaviciosa, coller as variedades máis senlleiras e representativas que tiñan eles e facer 3 campos de ensaio que estaban situados en Sarria, o Valadouro e a Estrada. As primitivas variedades que se ensayaron foron 14, entonces, bueno, ao cabo de 7 anos, que é un problema que ten a fruticultura, que non é como a horticultura, que nun ano ti sabes cousas, pois aquí hai que esperar 6-7 anos. Pois se determinou que as variedades millores eran de la Riega, Regona, Raxao, e había outras auxiliares que axudaban a polinizar, como pode ser Durona, Perico ou Solarina, e esas son as que se están poñendo e que se puxeron neste campo no 2013. Para a implantación destas árbores optaron por empregar un portaenxertos contrastadas condicións de Galicia, o MM106, e por buscar un sistema de formación de eixo central, para que a maceira vaya distribuindo a súa produción en pisos. O eixo central é un dos sistemas de formación máis doados de facer que hai, pero con elo necesitamos 3-4 anos desde que plantamos. As labores principales que se lle fai ao eixo son incisións para sacar ramas, temos que buscar nós as ramas, non que o árbol poña as ramas que el quere, temos que facer tamén arqueados no mes de setembro e con esas 2 técnicas, digamos, de poda, casi a poda de inverno se reduce a escasos cortes. É un sistema moi fácil de facer, é un sistema que entra moi rápido en produción, o árbol.
Plantada en 2013, este campo deu a súa primeira colleita comercial en 2016 e dende aquela foi a máis ata chegar este ano a bater o seu récord de produción, cuns rendementos estimados de 45.000 kilos de mazá por hectárea. Este sistema de plantación permite a mecanización de diversas labores, facilitando a recollida da mazá, como por exemplo mediante o emprego deste tipo de vibrador, que tamén se emprega na colleita das oliveiras. Engánchase as polas principais, transmitindo unha vibración que fai caer as mazás sen danar a árbore. Unha vez que acadaron o punto óptimo de maduración, van collendo as distintas variedades do campo en función da demanda das industrias ás que lle venden e da disponibilidade de mazá que hai noutros campos, xa que Javier é socio da cooperativa Cabrinfolla e fai a comercialización en común co resto dos socios da cooperativa, espallados por toda Galicia. Cabrinfolla é unha cooperativa que asocia a 14 personas e ben procede dunha necesidade que se crea na nosa asociación, a Frugal. Entonces, pois, bueno, empezan 12 socios, e hoxe pois somos 14, e a comercialización a facémola en común, e distribuímos a donde hai demanda, que principalmente é Galicia con Custondrín en maioría, pero tamén se manda a Asturias. Ese é precisamente o destino cara donde irá este camión que están a cargar con de la Riega, un dos lagares asturianos cos que traballa a cooperativa Cabrinfolla. A magnífica colleita deste ano en Xermade é un plus para eles, xa que coincide con ano de pouca produción tanto en Galicia como en Asturias, o que lles permite dar resposta aos seus clientes fronte á escaseza xeral. Bueno, é unha campaña moi atípica, estamos en ano par, polo tanto de descarga, andaremos sobre un 40% menos de produción, e iso, pois, bueno, influye bastante no desarrollo da distribución, non? Hai escasez de mazás na zona de Asturias, País Vasco, entonces iso, bueno, incluso pode e sube o precio do kilo de mazá. Calcúlase que este ano a produción de mazá de sidra no conxunto de Galicia se reducirá entre un 30 e un 40% respecto do ano pasado. Débese ao fenómeno coñecido como beceira, cando por sistema unha árbore dá moita froita un ano e o seguinte pouca, e que está relacionado co xeito de floración de determinadas froiteiras como a mazá. Bueno, a culpa ten un concepto que hai que ter moi claro en fruticultura, que é que a mazá que vamos a ter para o ano que ven, o 2023, xa está no árbol. Xa está no árbol en forma de yema incipiente medrando. A yema de madeira pasa en Galicia no mes de xullo, de yema de madeira a yema de flor. E vai aumentando o peso hasta chegar a abril, que está totalmente hinchada, non? Nese momento, no mes de xullo, contamos, por exemplo, este ano aquí nesta finca, con unha gran cantidad de fruta. Dentro desa fruta o interesante son as sementes, e as sementes son as que ordenan a esa yema de madeira que se quede quieta, que non vaya para flor, porque xa ten bastante co que ten. Entón, aí só nos queda unha solución, que é quitar fruta, cando sabemos que vamos ter un ano de gran fruta, quitar fruta, e temos unha época tamén. Se non quitamos, o árbol que vai acostumbrándose, anos de carga, inhibición, descarga, carga, etc. Tanto Javier como Paco están moi orgullosos da marcha desta plantación. Unha característica que comparten a maioría dos socios de Cabrinfolla é que non se dedican á agricultura como actividade principal. Cando decidiron optar por poñer nas súas terras maceiras no canto de eucaliptos, moitos deles foron cuestionados polos seus veciños, os que lles parecía un investimento moi alto e que tardaba en producir, pero están moi satisfeitos do resultado. Empezas pensando que todo negocio requiere unha inversión, e tampouco esta inversión a vas a amortizar no primeiro ni no segundo ano, requiere uns anos para amortizar. Entón, con todo eso xa xugaba e xa o sabía.
Efectivamente, houve xente que parou aquí, preguntoume datos de canto costaría facer unha plantación similar e tal, e cando lle fun facendo, dando algún dato, iso é moito carto, entonces non fago nada, vou na deixar que siga a prado. Claro, porque solamente o cierre que temos na finca, que é necesario facelo, pois evidentemente é unha inversión. Sin contar a planta e a man de obra, os primeiros anos son os máis complicados. Ahora é recoller un pouco o froito do traballo anterior. Tanto para Paco Otero como para min é un orgullo porque moi pouca xente pensou que aquí iba a ser a maza que iba a ter a produción que está tendo. E claro, este ano que nos vamos 80, 90 mil kilos, efectivamente é un logro moi importante. A nivel personal e a nivel económico. Nas dúas últimas décadas as plantacións de mazá de sidra acadaron un gran desenvolvemento en Galicia, apoiadas na posta en marcha de varias potentes iniciativas sidreiras na nosa terra, que fan que a mazá galega xa non dependa só da demanda de industria asturiana. Tamén grazas ao desenvolvemento de plantacións modernas como esta, o abeiro dos primeiros campos de ensaio de medio rural. Pero unha vez asentado o sector, os técnicos consideran que o futuro pasa por dous importantes cambios. O futuro máis inmediato sería cambiar de patrón. A época dos EM e dos MM, os Malin Merton e os Smalling, eu creo que está finalizada. E agora veñen de América uns novos patróns resistentes ao fogo bacteriano, resistentes á fatiga ou cansancio da terra, un tema moi interesante para renovar plantacións, e resistentes a pulgón laníxero. Eses patróns témolos que ensayar. Teñen que vir para Galicia, hai unhas gamas deles, hai quen sustituye o M9 e quen sustituye o 106. Esa sería un dos pasos. Despois, outro pasiño que temos que dar é o de seguir ensayando variedades nosas galegas. Para o ano que ven, a Consellería do Medio Rural, xunto con Custom Dream e LOC, pois vai a dar os resultados dos primeiros ensaios que se fixeron en Galicia. Bueno, aí ensayamos xa variedades autóctonas e usamos de testemunha unha variedade que está neste campo, a de la Riega. Si supera a cantidade de kilos, pois para adiante. Ou se non ten que haber outros parámetros que a faigan interesante, non? Parámetros tecnolóxicos de cara á fabricación de sidra. Alternativas para seguir medrando e consolidar a produción de mazá de sidra en Galicia como unha alternativa de futuro.